Este 2025 arranca de forma tráxica nas estradas de Vilagarcía con dous accidentes mortais. O último acontecía nas últimas horas na recta de Rubiáns. Un repartidor de comida a domicilio falecía nunha colisión. A súa moto bateu contra un taxi. Un sinistro que se produciu apenas uns días despois doutra saída de vía, neste caso nos Martices, cun falecido e dous feridos. Que tal, saudos? Dentro dos minutos afondamos nestes dous accidentes. Tamén falaremos da investigación sobre a aparición dun cadáver nunha praia de Porto do Son e do incendio que arrasou o Club de Remo da Pobra. 2 días despois dese voraz incendio que destruí por completo a sede do Club de Remo da Pobra, seguen as mostras de apoio e solidaridade coa entidade. O máis importante nestes momentos, poder reconstruir a nave que foi Pasto das Lapas. A estrutura do edificio está gravemente danada, polo que todo apunta a que haberá que derrubala. Dúas agresións sexuais rexistradas nos últimos días fan saltar as alarmas en Pontevedra. Segundo deu a coñecer o colectivo transfeminista Fulanas, producíronse na zona da Parda e na contorna do Campiño de Santa María. Hoxe convocaron a protesta diante da comisaría da Policía Nacional para reclamar máis protección e máis recursos para evitar novos ataques. O BNG quere que Castelao sexa recoñecido de xeito oficial e legal como o primeiro presidente de Galicia. A formación levará ao Parlamento a proposta, recordando que dende o exilio o ilustre galeguista deseñou e presidiu o Consello de Galiza. Baixo o lema Castelao nacionalista, a formación reivindicará a súa figura cando se fan 75 anos da súa morte. O delegado do Goberno en Galicia e o alcalde de Boiro supervisaron o resultado das obras de remodelación da Praza de Abastos da localidade. Foron acometidas con cargo os fondos do Plan de Recuperación dos Concellos que impulsa o Goberno Central. Contaron cunha subvención de máis de 230.000 euros. E o teatro afeccionado protagonista este mes na Pobra. No marco da súa mostra de teatro, o Concello da Pobra dedicará este mes de xaneiro ás compañías amateur. Serán 3 as funcións que se representen no Cine Elma. Por ali pasarán a Asociación Cultural Charamela, o grupo Licor Café e Teatro As Maniotas. Asuntos que abordamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Este 2025 arranca de forma tráxica nas estradas de Vilagarcía con dous accidentes mortais. O último acontecía nas últimas horas na recta de Rubiáns. Un repartidor de comida a domicilio falecía nunha colisión. A súa moto bateu contra un taxi. Un sinistro que se produciu apenas uns días despois doutra saída de vía, neste caso nos Martices, cun falecido e dous feridos. O ano arranca de forma tráxica nas estradas de Vilagarcía con dous sinistros mortais. O último acontecía nas últimas horas na recta de Rubiáns. Un home de 37 anos falecía nunha colisión. A víctima era un repartidor de comida a domicilio. A súa moto bateu contra un taxi. Os compañeros de garda recibiron unha chamada da central do 112 sobre as 9:20 da noite, informándolles dun accidente de tráfico con feridos na Nacional 640 á altura de Rubiáns, na avenida de Pontevedra. De inmediato todos salidos xente a unha dotación e achegado ao punto, pois traballaron xunto coa ambulancia medicalizada do 061, a ambulancia de soporte vital básico e a policía local. Ademais da víctima mortal, un dos ocupantes do taxi, un mozo de 20 anos, tivo que ser trasladado ao Hospital do Salnés con prognóstico reservado. O coche viría dende Vilagarcía e tería xirado para acceder a esta estación de servizo. En sentido de entrada á cidade, viría o repartidor impactando contra a porta do copiloto. Unha hipótese que agora investiga a policía local. Eso está investigando a policía local as posibles causas do sinistro, non? O que se trata, o que está confirmado que é un accidente frontolateral dun impacto dunha motocicleta contra un vehículo de servicio público, un taxi. Pero este non foi o único accidente mortal que se rexistrou en Vilagarcía no que levamos de 2025. O pasado venres, unha saída de vía deixaba un falecido e dous feridos nos Martices, en dirección ao Pousadoiro. Un accidente de tráfico consistente nunha saída de vía dun turismo pola marxa esquerda que impacta contra un vehículo que estaba estacionado
estacionado que dentro tiña uns ocupantes igualmente e posteriormente acaba fora da estrada completamente. A chegada dos compañeiros, o conductor deste vehículo do causante do sinistro se atopaba en parada cardiorrespiratoria. Pese a xunto que cos técnicos do 061 se traballou moi rápido para sacalo do vehículo e realizar manobras de reanimación, pois non foi posible. Segundo os primeiros indicios, a vítima mortal teríase saído da vía logo de sufrir unha indisposición ao volante, un extremo que está a ser investigado nestes momentos. 2 días despois dese voraz incendio que destruí por completo a sede do Club de Remo da Pobra, seguen as mostras de apoio e solidaridade coa entidade. O máis importante nestes momentos, poder reconstruir a nave que foi pasto das lapas. A estrutura do edificio está gravemente danada, polo que todo apunta a que haberá que derrubala. O alcalde José Carlos Vidal, xunto co arquitecto municipal, acompañaban esta mañá membros da directiva do Club de Remo Puebla a supervisar as instalacións da sede do club, que foron pasto do incendio de hai 2 días. Segundo puideron constatar nunha primeira análise, a estrutura da nave está gravemente danada, polo que haberá que derrubala e reconstruíla prácticamente de novo. Efectivamente, as estruturas están moi dañadas, tan dañadas que non vai haber nada recuperable, vai haber que demolelo todo, pero bueno, digamos que un colapso inminente das instalacións non hai. Tristemente, a parte positiva que ten isto é que temos que loitar para construir un club novo. Isto hai que demolelo, xa nos están dicindo todos os técnicos, por activa e por pasiva, que hai que demolelo. Entonces temos que loitar para que desde as administracións nos apoyen a facer un club sin apaños, porque este club en principio foi unha nave moi servicial, pero despois tuvo como 5 ou 6 reformas que ao final non deixaron de ser apaños. Entonces agora sí que temos que intentar que se faga algo que sea moi práctico para o deporte noso. Dende o club non agochan a súa tristura ante tales acontecementos. As instalacións quedaron totalmente destruídas polo incendio. Perdemos o 95% do material que tiñamos e que tardamos 46 anos en conseguir. Pero ademais dos importantes danos materiais, existen tamén outras perdas que serán irreparables. Hai moitísimas perdas irrecuperables, sobre todo tendo en conta que levamos 46 anos de historia. Eu destes 46 anos vivín 45 no club, entonces jamás recuperaremos o que está perdido aí. Dende o club agradecen as numerosas mostras de cariño recibidas estes días, tanto de veciños como de outros clubs e entidades de toda Galicia e incluso de fora. Que, digamos, cal é a parte positiva, entre comillas, desto, o gran apoio que estamos recibindo, que entendo que en parte é porque imagino que neses 46 anos algo fixamos ben. Entonces, o apoio que estamos recibindo a nivel do pobo, a nivel da comarca, a nivel galego, a nivel nacional, de todo o norte do Remo, vamos, eso é un cariño incalculable. É iso que nos está dando forzas para volver a empezar. Pedimos tamén a toda a xente que queira colaborar, que este pendente das nosas redes sociais do Club Remo Puebla, estamos en todos lados das redes sociais, porque aí vamos a ir publicando de que maneira a xente pode colaborar de todo tipo de axuda, sea ben recibida, o sea, dende €1 ata pois algún socio máis que se poda añadir a lista de socios e socios colaboradores, empresas que sempre estuveron pensando en patrocinarnos, pois este é o mellor momento para facelo. Toda unha serie de apoios que sen dúbida lles están a dar folgos nestes difíciles momentos e que os axudarán a sair adiante de novo. A marea verde do club non para ante calquera adversidade e de seguro que esta os fará máis fortes. 2 agresións sexuais rexistradas nos últimos días fan saltar as alarmas en Pontevedra. Segundo deu a coñecer o colectivo transfeminista Fulanas, producíronse na zona da Parda e na contorna do Campiño de Santa María. Hoxe convocaron a protesta diante da comisaría da Policía Nacional para reclamar máis protección e máis recursos para evitar novos ataques. O colectivo transfeminista Fulanas alertou de 2 agresións sexuais que se produciron nos últimos 10 días en Pontevedra. A primeira foi no barrio da Parda. Neste caso, o agresor exerceu violencia física sobre a vítima, que precisou atención sanitaria. A muller presentou denuncia na Policía Nacional. O tirou no chan, tivo que forcexear con el, é dicir, non tapoulle a boca, é dicir, foi unha situación realmente violenta. Conseguiu escapar a base de puñetazos, patadas,
amenazas, etcétera, e botou a correr. Sabemos que hai cámaras no camiño e entón, bueno, pois consideramos que os traballos policiais teñen que avanzar nese sentido. Unha semana despois aínda non solicitaran as cámaras para ver quen é esta persoa, porque obviamente é un caso grave. Días despois, o colectivo facíase con redes sociais doutra agresión, neste caso fora na zona do Campiño de Santa María, na madrugada do día 3 de xaneiro. Aseguran que o agresor é coñecido por condutas como masturbarse na rúa diante de mulleres. E no caso da última, do día 3, non só pasou eso, sino que ademais, pola forza, entrou no seu portal cando ela entraba, interpuxo o corpo para poder entrar, perseguiuna polo edificio, polo corredor, hasta que ela conseguiu, usou as chaves para defenderse e ao final conseguiu entrar no seu domicilio. Tras facer público este caso, ata 10 mulleres comunicáronse co colectivo para trasladarlle que viviran situacións semellantes, pero nestes casos non se tramitaron denuncias. O sábado pasado foron dúas rapazas a denunciar esta situación e lles dixeron que non era denunciable. A rapaza que perseguiu polo edificio, etcétera, esa rapaza foi tamén ali, non estaba a unidade especializada, ao FAN, entón dixeronlle que tiña que volver outro día. Sentiuse cuestionada, esas son palabras dela, violentada, tivo que, saliu deli chorando. Por iso hoxe celebraron unha concentración ás portas da Comisaría da Policía Nacional de Pontevedra. Creen que estas agresións están a ser minorizadas polos axentes e reclaman máis protección e máis recursos. Non se lles atende axeitadamente porque estaban en algunhas ocasións no recibidor e tiveron que falar ali do tema. A veces lle dixeron que volveran outro día porque non estaba a unidade especializada. Noutras ocasións se cuestiona con sempre o relato, pero se non te tocou eso non é nada, non sei que. Quero dicir que consideramos que non se está facendo ben o traballo e que estamos desprotegidas. Ten que haber un cambio radical porque é moi bonito, as políticas, as fotos, os cartéis que topas en comisaría sobre isto, pero logo non é o que está pasando na realidade. Dende o colectivo transfeminista Fulanas están a ofrecer asesoramento e acompañamento ás vítimas que se achegan a elas na procura de apoio. Tamén recordan que o CIM do Concello de Pontevedra ofrece atención deste tipo. O BNG quere que Castelao sexa recoñecido de xeito oficial e legal como o primeiro presidente de Galicia. A formación levará ao Parlamento a proposta recordando que dende o exilio o ilustre galeguista deseñou e presidiu o Consello de Galiza. Baixo o lema Castelao nacionalista, a formación reivindicará a súa figura cando se fan 75 anos da súa morte. Hoxe, 7 de xaneiro de 2025, cúmprense 75 anos do pasamento de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. O ilustre galeguista morría no exilio en Bos Aires, na Argentina, dende onde deseñou e presidiu o Consello de Galiza. Agora o BNG quere que sexa recoñecido legal e oficialmente como o primeiro presidente de Galicia. Trátase de rescatar a nosa memoria democrática, facer xustiza e recoñecer que o primeiro presidente deste país por dereito propio foi Alfonso Daniel Rodríguez Castelao desde o exilio. Un recoñecemento que ten que ser tamén estudado nos centros de ensino deste país, porque as novas xeracións de galegos e galegas teñen que coñecer a inmenso labor de Castelao. Os nacionalistas levarán esta reclamación ao Parlamento. Trátase dunha das iniciativas que a formación enmarcaba baixo o lema Castelao nacionalista galego, que incluirá numerosos actos por todo o país durante o ano. Castelao nacionalista significa abrazar con orgullo unha figura clave para entender tamén o nacionalismo de hoxe. Castelao é a lección da que fica aínda moito por aprender, a que queremos que presida o camiñar das xeracións que nos continúan, porque non temos a menor dúbida de que canto máis Castelao, máis Galiza e máis futuro. Por iso, no BNG comprometémonos a que este ano non vai pasar como papel mollado e desde todos os ámbitos de actuación conmemoraremos a figura de Castelao como merece, dicindo alto e claro quen era sin deturpacións nin manipulacións. A primeira parada foi hoxe en Pontevedra. Dende a cidade, Ana Pontón defendeu que Galicia precisa máis Castelao que nunca. Precisamos máis Castelao porque temos a urxencia de defender o futuro da nosa lingua, que se situou en mínimos históricos despois de máis de 15 anos de políticas lingüicidas do Partido Popular.
Precisamos máis Castelao porque temos a obriga de apostar máis unha vez pola nosa terra fronte a proxectos neocolonialistas como Altri ou a depredación eólica. E precisamos máis Castelao porque temos que seguir defendendo Galiza fronte a un centralismo voraz que é letal para o noso presente e o noso futuro. Pola súa banda, o Concello de Pontevedra xa anunciou a súa adhesión ao Ano Castelao coa fin de fomentar e publicitar a obra do intelectual galego. O delegado do Goberno en Galicia e o alcalde de Boiro supervisaron o resultado das obras de remodelación da Praza de Abastos da localidade. Foron acometidas con cargo os fondos do Plan de Recuperación dos Concellos que impulsa o Goberno Central. Contaron cunha subvención de máis de 230.000 euros. Xa está aberta a convocatoria autonómica de axudas a proxectos que dinamizan e poñen en valor as poboacións da área de influencia do Parque Nacional das Illas Atlánticas. Ademais dos concellos de Ribeira, Vilagarcía, Bueu e Vigo, poden concorrer entidades sen ánimo de lucro e pequenas empresas destes municipios que incidan no desenvolvemento sustentable do parque. Se trata de que a zona de influencia teña vida en todos os sentidos. É unha vida humana, unha vida social, con centros como este, pero é tamén unha vida para promocionar dende o punto de vista económico e todo envolto en un gran agasallo como é o medio ambiente. A Xunta de Galicia ven de quitar de novo líneas de axuda, son un total de 140.000 euros, donde se poden presentar todo tipo de asociacións, organizacións, persoas a nivel individual e tamén os concellos, poden ser financiadas ao 100%, entre 6.000 e 10.000 euros. Tal foi o caso de HD Alzheimer, que na convocatoria do pasado ano resultou beneficiaria dunha achega de 8.000 euros para a posta en marcha do programa Un Camiño de Lembranzas, en colaboración con 4 centros educativos de Ribeira. É moi interesante, xa que se trata de xeito moi natural, pero poñendo en valor o que é o noso parque e en concreto a illa de Sálvora, ser quen de unir o centro a Gadea con 4 colexios de Ribeira e que os cativos e os maiores pasen xornadas entre eles de maneira que, por un lado, a mente dos maiores se reactiva e os nosos cativos van absorbendo de primeira man todas esas historias e ese cariño e ese amor que lles van trasladando. Ángeles Vázquez felicitou os impulsores deste fermoso proxecto e animounos a volver a concorrer á convocatoria deste ano. O prazo estará aberto ata o 27 de xaneiro. No marco da súa mostra de teatro, o Concello da Pobra dedicará este mes de xaneiro ás compañías amateur. Serán 3 as funcións que se representen no Cine Elma. Por ali pasarán a Asociación Cultural Charamela, o grupo Licor Café e Teatro As Maniotas. En xaneiro lle dedicamos un pouco ao teatro amateur. Non sempre lle damos a oportunidade de que podan subir ao escenario compañías e con obras de teatro que quizá que non sean as profesionais, pero sí que nos gusta que teñamos aí unha mostra de teatro aficionado na Pobra. Entonces vamos a levar 3 obras de teatro, o sea, todos os domingos de xaneiro que nos quedan agora. E tamén, é unha actividade que é moi ben acollida por o público da Pobra. De feito, nos están a pedir a volta do teatro. Os encargados de levantar o pano este domingo serán os melidenses da Asociación Cultural Charamela, con quen o diría. Tomará o relevo o grupo Licor Café de Cabanas, que levará a escena Rosenda, unha criada indecente. A obra Quen o diría? É unha obra que trata dun home que quere cambiar a súa vida, pido o apoio de 2 amigos para facer este cambio e tamén vai a involucrar a unha influencer para que lles axude. Isto vanlos a levar por situacións moi cómicas que farán co público non pare de rir nin un solo momento durante os 90 minutos que dura esta obra. Despois xa nos vamos ao domingo 19 de xaneiro co grupo de teatro Licor Café, veñen de Cabanas e traen a obra Rosenda, unha criada indecente.
Xa como di o título, Rosenda é unha criada moi leal e traballadora que sirve na casa dun respetable xuiz, a cal é moi apreciada, pero un día o xuiz descubre que esta criada ten un gran defecto, que lle gustan moito os homes. Tras estas dúas funcións que forman parte da Rede Cultural da Deputación da Coruña, será o Teatro Maniotas do IES de Brión o encargado de poñer o broche de ouro co musical Ibáñez Cabaré o día 26. Todas as obras son de balde e terán lugar os domingos ás 7 da tarde. Bueno, os Reis Magos xa están gozando do seu ben merecido descanso despois dunha fin de semana de traballo moi intenso para chegar a toda a rapazada. O día 5, por exemplo, non faltaron a súa tradicional visita ao Concello de Valga. A contorna do Belén artesanal converteuse en toda unha festa. Ademais da visita de Melchor, Gaspar e Baltasar, o Concello instalou hinchables e organizou obradoiros pros momentos de agarda polas súas majestades. A continuación entregáronse os premios do 23º concurso de Beléns e repartiuse chocolate con churros entre todos os asistentes. Pois nada, seguimos despedindo este tempo de noticias aquí en Canal Rías Baixas. De contado o programa Falemos. Máis actualidade, xa saben, en canalriasbaixas.com e tamén na rede tele. Como sempre, graciñas por estaren aí.